ler un fragmento de Inés de Castro, de Ciencias e Cerexas, que foi publicado no ano 2009 por Toxo Soutos. Voume centrar nas páxinas 34 e 35 que relatan a viaxe que Inés, Pedro e o seu fillo Xoán fan cara a corte de Coimbra. Emprendeu a comitiva a viaxe cara ao sur, cara a Coimbra, e só o vento do norte alterou a senda dos viaxeiros. Da corte chegaron homes da cabalo para escoltar a parella. O carro no que Inés e Isabel, a criada, viaxaban co meniño renxía sobre as pedras da verea. O tempo foi seco, pero o frío calaba na pel tenra do Xoán, agachado baixo as mantiñas de lado berce. Inés dobrábase levemente sobre o corpo do meniño e rodeaba cos seus brazos o aire que o envolvía para quentar as rachas da ventada que se colaban entre as fendas da madeira. Só tímidos xemidos deitaba o nacido desde a súa gorxa. En semellante casca viaxou o neno como rei nunha cesta. As mulleres nas aldeas detiñan os seus labores para ollar o paso do señorío e aventuraban cal dama no carro se gardaría das inclemencias. O trote dos cabalos levantaba neboiros de pó ás beiras dos camiños e da terra sucia tinguía as flores primeiras na madrugada agromadas. Cando a ringleira cruzaba os vales desde os altos montes, os viaxeiros semellaban un pequeno pobo bíblico atarefados no seu éxodo particular. Pedro encirraba o cabalo con firmeza, facíase preciso atravesar a distancia antes que as chuvias enlamasen a terra e o ar humedecesen. Aveiro saudou a caravana e as esquinas das leiras encolléronse ante a maxestade de paso. Logo de días no camiño, os viaxeiros albiscaron Coimbra dos Saberes para unha lúa despois cruzar o portón de Santa Clara, cando a auga da fonte riu leda da chegada do nacido. Desde ese momento tiña Coimbra un morador máis, delicado pero portador da resistencia que a inocencia leva consigo. Comezaban as meniñas do Xoán a distinguir as formas e as cores, cando cedo contemplou os minaretes, as fontes e as murallas, nun burco de beleza para sempre conservada. Xoán ollou e non entendeu, pero nel ficou a intelixencia das cousas. A cidade ollou para o nacido e integrou un anaco de alegría na seriedade dos sucesos, nas conversas graves que marcan preguntas para as que ninguén quere respostas. A porta murallada era recia, pero soubose que as súas pedras de azucre quixeron tornarse para contribuir o alimento da criatura. De azucre humedecido no ar das mañás, doce só para o neno, áspero para os farsantes. Alguén probou un día distraído da area desprendida e sentiu extrañado o lixeiro sabor a dozura que a pedra adquirira. Foron as pedras da muralla as únicas que se adozaron porque as preguntas continuaron a ser amargas, tanto como ao zume que destilaron as respostas. E só a fonte riu lera da chegada diminuta, porque no carro entraba unha pequena dignidade, con corpo miúdo e almiña da xóuxere. Cando os viaxeiros albiscaron Coimbra dos Saberes, pensaron que chegaran a casa con outro agasallo para a cidade, co que a cidade viraría máis sabia, coa ciencia da tenrura e a arte da sorpresa. Se preguntáramos, ninguén podería afirmar se a partir daquel día houbo máis ciencia nas bibliotecas, se os mestres atoparon máis tino nos seus miolos, se os sabios falaron con máis autoridade na súa cátedra. Ninguén sabería dicir cando os libros se encheron de máis palabras rectas e nos bachareles medrou a ansia por saber. Todas as cousas sensibles da cidade como un agasallo recibiron a Xoán, presenza inesperada e caixa de sorrisos contidos. Presenza que non agardaban, os paxaros e as plantas afixéronse a él como máis querido para sempre dos cativos, porque Xoán sabía os doces das festas e ulía a música que preludia os días de folgos e asueto. Foi esta a proba de que Coimbra, alén cidade de ciencia, é festeira tamén, máis disposta sempre ao baile o carón das igrexas que o sabor metálico do sangue vertido.